Sei que podría facer un resumo deste libro, pero xa vos adianto que non vai a ser o caso. A obxectividade non é o meu e pareceme máis ben pouco ético desfacer o libro en cachiños e contarvos o que me aportou cada persoaxe. Sinto que desta maneira me cargaría a vosa posterior lectura, é un tesouro do cal non vos quero privar. Ainda que sí que vos vou contar é como me fixo sentir, e porque, a pesar de que fai meses que rematei de lela, non foi ata hoxe que me atrevín a falar sobre ela. Supoño que toda esta maxa da que vos vou a falar este moi longe dos sentimentos que desperte en vos esta obra. Eu creo que aí está o fantástico da lectura e o impresionante. Que unha persoa simplemente decide poñer por escrito algo e a reacción depende totalmente do lector, da súa personalidade e das súas experiencias. E tamén da súa maneira de involucrarse e de sentir. Un terreo que me abruma e apaixoa ao mesmo tempo. Dou gracias polas letras e por quen sabe xuntalas. Admito que cando agarrei este libro nas miñas mans, crin que tiña unha simple historia de amor. Se algunha vez esta palabra pode ir acompañada do vocablo simple. Pero ás poucas páxinas xa me decatei de que non é unha simple historia que ocorre na vida, senón que era esta en todo o seu esplendor. E con todas as súas sombras tamén. Asusta ler da pluma doutra persoa a historia da túa vida e os gritos das túas fantasmas. E isto chega a rozar límites prohibidos cando a festa se unen os teus peores medos. E, sen embargo, a pesar da dor, o único que podo ver nesta obra é sentimentos e beleza. Ao longo da nosa vida toparémonos con moitas persoas ás cales creeremos especiales e prometeremos gardar para sempre. Mais pronto do que nos atreveríamos a creer, este sempre rematará. E culparemos ao outro, sempre o outro. Ou diremos que non sabemos por que deixou de funcionar, como dando por sentado que antes o facía. Sen embargo, con un pouco de perspectiva e con moito valor, atoparás todas as razóns polas cales as cousas se xestaron desa maneira. E daraste conta de que a maior parte delas estaban dentro de ti. Gustábache a idea do que crías que tiñas. Non si, pero non era de todo así. En este paseo que é a vida, aparecerá esa persoa. Si, esa que todo mundo te asegurou que aparecería. Para que mentir? Ti pedías que fosen solo contos que a xente se inventa. Eres nova e non te interesa atarte. Queres viaxar, non queres nada serio, non queres limitacións, non tes tempo. E que pasa? Pasa. Pasa iso. Aparece el. E de repente, todas estas tonterías que acabo de contar perden o sentido e voan. Eu con elas. El. Sempre vi enamorada das miñas as. E xuro que el fai que nunca deixen de medrar. E que sexan cada día un pouquinho máis bonitas que o anterior. Que eu sempre amei a liberdade, e así é como el me quere. Libre. Prometo que chega un punto no que todo dá igual, porque iso é exactamente o que el significa para ti. E non son limitacións o que trae, senón o mundo enteiro enfrente a ti. A vos. A nós. Supoño que por aí está o punto no que se vence a morte. Ou canto menos, no que se vive a vida. Cando te sumerxes en tantas emocións, en tantos sentimentos, é cando descubres o que é a vida. Crees que a entendes. Vives. E decataste do que importa. De quen? De que o amor é un dos maiores milagros da vida. Ergoador. É parte intrínseca da mesma. Sé, aquí e agora. Disfruta do efímero da existencia. E recorda, cando prometas un sempre, que a única persoa que yo podes asegurar é a primeira do singular. Debo agradecer a Santiago Casal máis dunha creación. Pero quero deixar patente a miña admiración e o meu agradecemento por esta obra literaria.